Un dos principais exemplos é para os nacionalistas a zona de Cima de Vila, onde xa hai 2 anos se aprobou unha moción para mellorar a sinalización do paso de peóns e outras medidas de seguridade. En febreiro do ano 2017 rexistramos unha moción que contemplaba unhas accións para aquí, para esta zona de Cima de Vila, entre elas recollía a correcta sinalización do paso de peatóns, que estaba perigoso, levábanse xa varios atropellos nel. Esta moción, xa digo, o pleno foi aprobada por unanimidade e 2 anos despois vemos que sigue igual. É certo que tiñan que instar ás administracións competentes, a Xunta, para que lle dera autorización, e eu creo que en 2 anos é tempo suficiente para facelo. Xa digo, este é un paso de peatóns moi perigoso, foron repetidos os atropelos, e a maiores hai que sumar que aquí temos ao lado unha parada de autobús, tanto de línea regular como de escolares que collen a diario aquí o autobús, e faise moi perigoso para cruzar. Non é este o único treito de concentración de accidentes, posto que o BNG ten demandado ao longo da legislatura melloras na sinalización e alumeado de outros puntos, como a rotonda de Bermo ou a zona de Xarmea. Que as políticas de seguridade viaria son un eixo fundamental dentro do modelo urbanístico do BNG. Sempre nos nosos programas a todos os niveis elevamos eso como algo importantísimo, porque xa non é só pola seguridade dos peóns, é unha cousa que dá despois sociabilidade, dá convivencia. Exemplos temos onde gobernamos dese tipo de actuacións, xa sexa en Pontevedra, en Allariz, en Tomiño, Carballo, sobran sitios onde dicilo. Mesmo aquí, nós, cando gobernábamos, fixemos a Rúa Peonil, puxemos os lombos de seguridade na estrada cara ao Cabo da Cruz, ou deixamos deseñado varias sendas peonís.